Entón, se me permitides un momento, voulle pedir ás persoas da mesa anterior que suban para aquí. Eu me vou a ocupar un lugar secundario no que simplemente ordenarei un poquinho o debate. Vale? Primeiro, lle vou a dar a oportunidade aos que estuveron na mesa, se queren engadir algo, unha vez escoitadas as aportacións feitas polos componentes desta mesa, e a partir de aí queda aberto a todas e a todos para o diálogo. Estamos todos. Faltamos Marcelino, ¿no? Aquí ya de guapo aquí. Eu queria ilustrar un pouquinho aí a nosa. Se puderes pagar eso, porque non vou a ter que de visión seguro. Eu queria poñer aí simplemente ilustrar un pouquinho a nosa comunidade, pero igual, era unhas cosas. Era un que añadir. Vale, pero non hai problema, poderías facelo agora. Entón, agora, os que participastes na mesa de antes, queredes engadir algunha cuestión ao respecto do que se comentou aquí na mesa? No. Bueno, básicamente, a lo mejor un poco, a ver, la administración no una cosilla pequeña. Respecto a lo que se comentaba antes de las reinversiones, la administración, la normativa actual exige que las comunidades reinviertan hasta, o sea, un máximo del 40% de los ingresos. Eso no significa que haya que reinvertir eso. No. Me voy a explicar un momentito, ¿vale? Me voy a explicar un momentito. Lo que la legislación dice es que el 40% de los ingresos se debe destinar a, primero, dotarse de un proyecto de ordenación. Segundo, cumplir ese proyecto de ordenación. Y tercero, deslindar el monte. Una vez que está hecho eso, si las necesidades del monte son inferiores al 40%, la Administración autoriza la reducción de esa cuota máxima. Si el monte necesita, de acuerdo con el proyecto de ordenación, una reinversión inferior, un 9%, por ejemplo, la Administración lo autoriza. Lo que le interesa a la Administración es única y exclusivamente que el monte esté gestionado. ¿Qué es lo que el monte esté bien gestionado, bien cuidado? Creo que estaremos todos de acuerdo en que un monte debería tener un proyecto de ordenación, un monte debería cumplir las actuaciones de gestión que ese proyecto dice y el monte debería estar deslindado. No se pide nada más. En segunda cuestión, una comunidad vecinal que tiene unos ingresos de 20 euros y recibe una subvención de 80, tiene unos ingresos, una subvención de 80 para arreglar un castro, tiene unos ingresos totales de 100 y se le está pidiendo que reinvierta 40. ¿Vale? Lo que ocurre es que, claro, la comunidad está dispuesta entonces a gastarse 90 euros de eso y no está dispuesta a... está primando el arreglo de un castro frente a la gestión correcta del monte. Esa es la realidad. Bueno, por alusión, a ver, eu entendía, que queredes falar? Pepe eu entendía, Mar, que este era un tempo para as preguntas. O que non se pode aproveitar, é dicir, ao final, o tempo tasado da invitación aumentou 3 minutos máis. Eu entendo, primeiro, está mentindo. Te saco el decreto. Está mentindo porque o das subvencións está claro. Se o montante, se tens que investir 80, non podes investir 40 no monte, porque non dá. 80 máis 20, 100. 80 máis 40, 120. E despois outra cousa. Estamos a decisión deles. Ti imagínate que eu veño aquí a unha comida de montes e aquí hai unha charla, hai tanto me dá que sea do Rosal como de Abadín, e hai un tema que me interesa. Eu chego como comunidade de montes e o plantexo na asamblea.
Pero entra dentro do 40% según o criterio da administración, porque se non está contemplado no plano de oración, non entra. E hai que ter en conta que o plan é un documento que se pensa 10 anos antes. Durante 10 anos pode haber unha variación de ideas de pôr en valor. Por que non aceptaron a chega, e estaba estudiante, non pode mentirlo, da nosa oración que dixo, aparte do que poño para a oración, todo aquilo que se acorde en Asamblea Xeral. E dixeron que non. Entón, pero que non podes quedar ali barbedio se lle gusta funcionario o aproveitamento do gando, non. Porque ten que ser unha área, dicir, todo aquilo que se aprove en Asamblea Xeral de aproveitamento do monte, automáticamente entra no 40%. Non, entra según criterio, según se levante, ben o llegar no Barcelona ou Madrid. Si está cabrado, dice, bueno, non entra. Non pode ser quedar ao criterio de administración, ten que ser unha cousa legal, e iso non o cumpre. E máis, isto, por desgracia, no Consello Forestal non é que o diga, hai representantes da universidade que tamén o dixeron, e defenderon esa postura minoritaria, porque é normal. Como vas a meter a subvención no montante de investimento se son finalistas? Isaac, e despois damos a palabra ao público, porque vos pediría a todos e a todas que intentáramos facer unha discusión o máis amable posible. De acordo? Eu creo que todo non sei o que facemos hincapié que dos 40% é unha cuestión relativa. Por exemplo, temos un araco de monte importante, como antes comentei, sacamos 2.100.000 euros desa madeira e nos temos a obligación de reinvestir no monte 100% dese dinheiro. O 100%. Máximo. Esa madeira queimada. Máximo. Claro, máximo. No, a ver, no. Pero espera, non pero o problema son as contradiccións existentes entre unas leis e outras. A Xunta dime que eu teño que investir ese 100% aí, pero a Administración de Facenda dime que eu en 4 anos teño que reinvestir todo ese diñeiro aí. Entón, se teño que reinvestir o 100% en 4 anos, non o podo reinvestir o 100% no monte, porque o monte está exigindo uns investimentos anuais, vos sabendo o mellor que a nos aínda, que non poden ser feitos en 4 anos. Entón, nos topámonos ca realidade de que hai contradición entre uns estamentos, vamos a chamar así, administrativos e outros. Ahora sí, podesme contestar, e será verdad, até certo punto, que eu teño que solicitarlle a Facenda que me prorrogue ese investimento, pero tamén teño que solicitarlle a Xunta, a quen corresponda, que ese propio investimento en 4 anos non pode ser feito. O sea, teño que justificar unha serie de cuestións que van máis alá da lógica. E isto ven en referencia ao que dicía, bueno, Pepe, chamoslle Pepe, ainda que Alfredo, bueno, tendes, ou ten, a administración, vamos a supoñer que a administración teña que ter, por obrigas e todo iso, un certo control, non vamos a entrar ahora nesa discusión, pero tens que ter que hai multitude de circunstancias que hai que ter en conta. O sea, non poden facer, ou non pode facer, non estou personalizando, unha cuestión fechada. Se chega con un porcentaxe inferior, por que se presupón que o 40%... Non, pero por que se presupón que hai un 40% mínimo de investimento no mundo? Máximo. No, mínimo. La ley dice máximo el 40% de todos los ingresos, máximo el 100% de los productos que provengan de incendios y tal. Máximo. Es lo que os estaba diciendo. Si tú llegas al monte, lo llevas bien gestionado y te es suficiente con una reinversión de 9, nosotros te reducimos la cuota, no hay ningún problema. Pero a pregunta que se me plantexa, escoitándote, si estou obligado a un 40%, según ti, máximo, que sentido ten poñer o máximo? Por que non podo facer un 80%? Eu estou incumplindo a lei todos os anos, entón? O sea, non a miña comunidade. Non ten sentido poñer un máximo. No, yo te obligo a un máximo. No. Si tú quieres reinvertir... Digamos el mínimo. Mira, vamos a deixar un pouco ese tema, porque si non nos engadellamos nesto... Es leer la ley. Unha cosa que te explica. As medias mentiras son de verdade. Evidentemente, unha comunidade pode gastar 15. Pero entón non eres beneficiario de axudas. Para ser beneficiario de axudas, tens que ter o 40. Por tanto, 40 mínimo. No. Podes dar a volta que queiras. Claro, que entonces non quero axudas. Claro, vale. De acordo. Estadesme resultando uns díscolos todos, non a ponerme moi seria aquí. Entón, vamos a pedir, levantar as maus os que queirades falar para ter máis ou menos unha idea das maus que están pedidas. Vale, empezando de adiante atrás, por exemplo, por aquí, a este compañeiro. Pero non se sabe... Pido brevedade na pregunta e brevedade na resposta. É unha pregunta moi concisa, é para Carlos González.
Entendo que todos os datos que amosaches aquí agora mesmo son públicos, ¿no? Esa é a primeira pregunta. Sí, son públicos. Entonces, un listado de montes baixo xestión cautelar que conteña info como os anos que leva baixo xestión cautelar, o convenio que hai, os ingresos, o líquido que quedou na caixa xeral, as débedas dos convenios. Ese listado existe, por un lado, e outro tamén sobre os montes que foron clasificados pero que aínda non están constituídos. Si tamén existe un listado de esto. E aparte, quería preguntarte si podemos ter accesos a todos esos datos que son públicos, ¿no? Si podemos ter accesos e cómo. Gracias. A ver, los montes... bueno, el acceso a los datos, en principio, a partir de la página web, tenéis ahí el acceso a las fichas, por ejemplo, de las comunidades vecinales que fueron clasificadas y tal. Bueno, porque todo no está publicado, pero bueno, ahí sería una serie de datos que sí que son públicos, ¿vale? Pues el registro de montes vecinales, en principio, es público. Hay otras cosas. Bueno, una cosa es que hayamos publicado tal y otra cosa es que no se pueda acceder a ellos, ¿vale? Hay una serie de datos que a lo mejor no son del todo accesibles, pero el registro, en principio, es un registro público, ¿vale? Con lo cual, pues a solicitud pues se pueden suministrar datos. ¿Cuál era la otra cuestión? Si existe un listado sobre montes bajo gestión. Lo de gestión. Vamos a ver, no son montes de gestión cautelar. Son montes de gestión pública. Actualmente no hay ningún monte declarado en estado de grave abandono, ni hay ninguna declaración de comunidades que hayan sido abandonadas. No existe ninguna declaración de ese tipo. Lo que sí es verdad es que hay una serie de contratos, consorcios y convenios que celebró en su día la administración pública con lo que antes eran los titulares de las comunidades. Y no solamente comunidades vecinales, también personas privadas también han celebrado convenios y consorcios de ese tipo que se han ido cancelando y que la Ley de Montes de Galicia prevé cancelar en breve. Si te responde la duda. Na segunda fila e despois na terceira. No, na segunda fila, leválo por orden, porque senón aí había outra persoa. Vale, bueno, a pregunta é moi concisa. Pareceme moi interesante isto que explicaba, non sei o teu nome, pero o de Vanessa, de Montenoso, o Monte no Móvil. Pero entendín que é aberto a todo o mundo, non? Sí. Nese caso, pareceríame interesante que nos explicases como podemos acceder. Acceder... Tengo que acercar isto. Ainda non funciona. O que se fixo, claro, ojalá. O que fixemos foi o grupo de operativo de innovación, deseñamos a ferramenta, orzamentamos todo e a temos lista para coller e facela. Bueno, de feito, fixemos presentamos o proxecto a proxectos de innovación da Agencia Europea de Innovación e estamos pendentes da resolución que era até o 31 de outubro, ainda que tampouco que confiemos moito, pero bueno, está para facer. O sea, queres dicir algo? Claro, que nos falta diñeiro. Tampouco vos creades que é moito, que non é moito que costa, pero falta diñeiro para poñer en móvil. Bueno, eu quero decir que estou moi contento, moi satisfeito de que tanto Alfredo como Carlos Morgade fixeran incidencia nun risco que eu veño apuntando xa nas xornadas dende onte, que é o risco, que ademais quero transmitirlle unha proposta paralela á mesa neste sentido, o risco das inxerencias futuras por parte da administración, futuras, porque as presentes xa son inabordables, por parte da administración no tema dos montes de Mancomún. Este é un risco latente que está aí e penso que desde a propia mesa nunhas conclusións que supoño que se emitirán para que isto teña alguna virtualidade, digamos, no papel, se traslade precisamente este tipo de riscos. Aparello ela a necesidade dunha reforma legislativa que contemple
moitos temas que quedaron tocados na sesión anterior, valeiros que hai no mantemento, no desenvolvemento das propias comunidades. Entón, fago este chamamento á mesa para que este tema puntual quede reflectido. Ese risco e a necesidade de establecer vieiros para ir eliminándoos de alguma maneira. Despois, unha pregunta puntual á chica de Montenoso. Vamos a ver. Como todas as iniciativas de tipo divulgativo, pareceme magnífico. Pareceme magnífico, é loable, todo o que sexa, a función pedagóxica. Ora, eu fagoche unha pregunta e non a consideres, inxuriosa ni moito menos. Supoño que este tipo de información adicarédelo, basicamente, a xente que non teña coñecemento do que son os montes en Mancomún. Tal vez, ao mellor, aquela parte deses comuneiros que quedaron reflectidos na sesión anterior moi acertadamente, que eu chamo, comuneiros de fin de semana ou domingueiros. Ou tal vez, ao mellor, unha poboación, digamos, de tipo que non é rural, para que coñezan dun modo divulgativo, tal. Pero, insisto, creo que decirlle cousas do que son os montes comuneiros aos propios comuneiros, pois é un baldeiro. Bueno, eu penso que hai que ter unha... Insisto no valor que teñen todas as xestións que teñan unha intención divulgativa. Nada máis. Pois, moitas gracias por suposto que son... Por suposto que as accións divulgativas son de indiferentes eidos e non son somente para ámbito, non son somente ni para ámbito galego, ni para ámbito somente urbano ou rural, sino que son en todos os ámbitos. Sí que é sorprendente que nos teñen invitado tamén a facer charlas e a falar, non charlas oficiais como conferencias institucionais, pero sí como axuda comunidades de montes veciñais, porque moitas veces hai comuneiros e persoas que participan nas asambleas en a comunidade de montes veciñais, o sea, que é moi amplo o mundo das comunidades. Pois hai moita xente que sí que nos ten pedido consello de que quere dicir certas cousas xurídicas, certos aspectos xurídicos, porque non teñen coñecemento. E nós, por suposto, desde a humildade, pois tentamos explicar. Pero non é para, o sea, a todos os ámbitos, en todos os ámbitos. Non é unha cousa que fagamos para as cidades, nin para a xente nova, non. É para a xente nova, para a xente maior, que tenga a cousa de preguntar, de cuestionar. Eu penso que sempre que a actitude de aprender ou de falar, porque, por exemplo, que hai que estar sempre aberto. Hai outra cousa que é unha falla que atopamos en moitas comunidades que visitamos, que non é unha cousa inventada, senón unha necesidade que é o típico que nos di moitísimas veces, que na nosa comunidade o da guerra civil, non se pode falar. Nos levamos tan mal que cunha patrulla casi non te deixan falar, é xa vas co estómago revolto, porque o que facemos ali é berrar, discutir tal. Entón, que pasa tamén? Pois outra cousa na que habería que facer incidencia é en como levar adiante unha asamblea. O sea, as formas de falar, de respetar os turnos, de escoitar os demais, de non repetir. O sea, hai tanto que aprender realmente dentro das propias comunidades. Bagaxe cultural ou bagaxe de estudos. A suficiente finura, vou decir así, para que eses receptores desa pedagogía a acepten humildemente. Por suposto. Porque, claro, tedes que facelo moi ben, porque ir a un señor que é de 60 anos comuneiro, como ten que actuar, é como o que é o mancomún, é que nunca diste, é un pouco atrevido. Para nada. Bueno, eu penso que nunca tivemos, somente por contestar, perdón, que me quitan o micro, espera, Pepe, por favor, Pepe, ou Alfredo, eu tamén te chamo a Pepe, que nós nunca dicimos, non íbamos dicindo que tens que facer é plantar carballos e castiñeiros, para nada. O sea, a min gústame que me pregunten, e tras a pregunta contestas e axudas. Non ímos a facer charlas, a dicirlle a xente o que ten que facer. O sea, o diálogo é outra cousa. E por iso tamén digo Hugo do feminismo, non? Porque o feminismo é unha forma de falar e de relacionarse entre a xente, para min, que é o diálogo. O sea, gracias. O diálogo é unha cousa tamén na que me educaron, que é evitar a confrontación. Agora, se hai unha confrontación ou un conflito, é natural aceptalo como natural e tenta resolvelo. Xa está dado o paso. Sí, eu simplemente, agradecer a intervención, que non sei, da persona que fala. Isto é un intento xa vello, a ventaxa que temos un pouco os que temos idade, que temos historia viva, que pasamos historia. Isto nace
na última historia, no ano 1975, con un congreso feito pola administración pero unha entidade que se chama Asociación Forestal de Galicia, onde as conclusións daquele congreso foron que os montes veciñales non tiñan por que ser xermánicos, que iso é unha historia do pasado, hai que ser romano, e outra conclusión era que as asambleas non podían funcionar, unha cosa anquilosada, leva moito tempo, todos os acordos que se fagan teñen que ser discutidos democráticamente. Bueno, eso foi intento. Evidentemente, a partir dese intento, curiosamente, nace a nosa organización como resposta a este intento de privatizar. Paralizamos nese momento. Despois, no 2004, o que Indeos, director xeral de Montes, volveu a intentar facer unha lei con estes temas, o que pasa é que aí, bueno, non sei se aí se atou como unha persona de demócratas, cousas como hai que dicirlo. El dixo que se non había unanimidade no Consello Forestal, non levaba adiante a lei viña a por isto, evidentemente houve dúas entidades que lle votamos en contra, que foi o Sindicato Labrego e nós, e é certo que cumpriu a lei. E ora ven o terceiro intento. E iso está sempre pendiente, porque unha cosa clara, os intereses capitalistas, urbanísticos, especulativos, non admite unha propiedade que non se poda negociar, que non se poda ter negocio, e moito menos admiten que sea xestionada democráticamente polos veciños. E fago un inciso. Eu estou un pouco cansado de que a xente do rural que somos medios imbéciles. Temos discusións como ten unha serie de veciños culturales. Pensamos igual que todos, sabemos falar, votar. Eu creo que hai un concepto de que parece que somos que nos queren tutelar. Os mesmos problemas que podemos no como veciños hai nunha serie de veciños, nunha serie de empresarios, nun partido político. Os veciños do rural sabemos discutir, sabemos votar e sabemos falar. Quero reivindicalo. Bueno, siguiente palabra pedida, la de atrás, non sei, podes levantar a mano. Eu iba a preguntar polo proxecto Estrella da Administración. A concentración parcelaria, como afecta a estas comunidades? Si alguén lle pode contestar brevemente, porque é unha cuestión moi simple. Te contesto yo si quieres. La concentración es como a cualquier propiedad. Se puede concentrar. No hay ningún problema que impida la concentración de un monte vecinal. Monte vecinal te quiere decir, tú concentras monte vecinal y a la comunidad le van a devolver monte vecinal. Isto fai cousas como sigue case necesitando outra, porque se a cada un que lle concentran ten 7 ou 8 leiras, estamos nas mesmas. Bueno, pero se me permitides, o tema da concentración é outro tema. O territorio para a concentración. Sí, pero é que estamos fatal de tempo. Unha persona, a seguinte persona que había... Hola, eu son David, traballo nun centro de desarrollo rural de Ancares, unha asociación sin ánimo de lucro e estou intentando dinamizar a xestión forestal en todas as comunidades de montes e en todo o territorio de xeito que podamos fixar emprego. Solicitei ao Xulgado de Montes Veciñais en Mancomún de Lugo un listado das comunidades o estado das comunidades, se estaban activas ou non, se estaban constituídas ou non, me remitiron moi agradablemente, moi eficazmente esa información, e resulta que no Concello de Cervantes temos un 80% máis ou menos de comunidades que están inactivas, outras que ni siquiera están constituídas, supoño que entran dentro desas 290 comunidades que comentou Carlos era, non? Sí, antes, pero supón un porcentaxe bastante amplio dentro do territorio, con un problema de exclusión territorial e abandono rural espectacular. Por non temos nin panadería hoxe no Concello de Cervantes. A miña pregunta é, pensa facer algo a Administración para dinamizar esas comunidades, tendo en conta que moitas desas comunidades teñen asignadas convenios, consorcios con esas que a Administración ten asignada consorcios, convenios con esas comunidades. Escoitei, hai un momento que estaba prevista na lei a rescisión deses consorcios e eses convenios. Que vai pasar cas cargas
que ten esos convenios y esos consorcios? A ver, pues no sé si los de Cervantes están en esos 290 o no. Bueno, no lo sé. De todo lo que en Galicia no los controlo, pero de esos 290 son los que jamás se tuvo noticia de la Junta, ¿vale? No dieron nunca señales de vida. Luego ha habido unos que a lo largo de los años han ido perdiendo actividad. Entonces, a lo mejor están dentro de esos otros. Porque a lo mejor en Cervantes tenéis a lo mejor comuneros que, bueno, pues han ido dejándolo y a lo mejor no hay nadie que se encargue de la Junta Rectora, simplemente. Pero algo tendrá que hacer la Administración Forestal con esas comunidades que están conveniadas y que lleva esa gestión. Mira, esa es una buena pregunta para que se podría aquí discutir, ¿no? ¿Qué proponéis realmente? Porque una cosa es que me pides a mí una solución y otra cosa es que me ofrezcas una salida. ¿Qué hago con ellos? Porque ahora mismo muchos de esos montes, lo que dices, tendrán seguramente un convenio, un consorcio y los estamos gestionando. Luego, en principio están gestionados. Otra cosa es que desde el punto de vista de desarrollo rural, en esos lugares, bueno, pues se pueda potenciar más o menos ese tipo de figuras o puedan servir pues para que los propios vecinos de allí los utilicen para desarrollar sus propias iniciativas. Entiendo yo que siendo comuneros... Una simple propuesta, y no me extiendo más para hablar más. Sí. Vosotros deslindáis, vosotros sois la entidad que hace el deslinde de los montes vecinales. No, ya no. Eso es una... ¿No lo tiene que promover la Administración? Eso... Ya me descoloca completamente, porque tiene que ser un procedimiento partido previa solicitud o no de la comunidad, pero el procedimiento lo hace la Administración. Si lo de montes vecinales es lo común. Mira, eso hace muchos años, eso es una cosa que arrancó en el año 68, que nos encargaban nosotros hacer los deslindes, ¿vale? Pero el deslinde de cualquier propiedad privada, viene recogido en el Código Civil y es un derecho de cualquier propietario, cualquiera, ¿eh? Entonces, las comunidades vecinales siempre han tenido el derecho a hacer el deslinde de sus montes. Sobre todo, además, teniendo en cuenta que quien conoce los límites del monte no es la Administración. A mí no me vengas a preguntar por dónde va tu monte, sabrás tú, ¿no? Entonces, el deslinde antes se encargaba a la Administración Forestal, que debería hacer también, pero nunca lo perdió la comunidad vecinal. Y de acuerdo con la legislación actual, nosotros ya no tenemos esa potestad de deslinde, ¿eh? La tenéis las comunidades vecinales. Y es razonable, porque quien conoce los propietarios, quien conoce los lindes, sois vosotros, sois los comuneros. Pero vosotros sois quien los aprueba. Pero una cosa es que tenga que pasar por un informe de la Administración Forestal y otra cosa es que tenga que hacer yo el deslinde. El deslinde lo tendréis que hacer vosotros. Bueno, yo lo que creo que no puede pasar es que me llame un ingeniero de un distrito forestal que me diga a mí, a título particular, que me ponga en contacto con esa comunidad para hacer un deslinde. Cuando el deslinde lo hace la Administración, lo tiene que certificar la Administración y entiendo que podría hacerlo de oficio. Que no, que yo no conozco los límites, los conoceréis vosotros. Que yo ya no tengo obligación de hacer ningún deslinde. A ver, no lo tengo. Pepe pide a palabra, pero Pepe, por favor, sé moi conciso, Sí. vale? Vamos, o caso dos convenios e consorcios. Eu vou a ser políticamente incorrecto. A figura do convenio e consorcio, se se fai de outra maneira, é unha figura boísima. Se se fai nunha xestión paritaria, non impondo a lei a administración, é dicir, unha mesa onde estea unha parte a comunidade e outra parte a administración. Eso sería estupendo. Pero non o fan. A lei española, e estamos nun partido que é obediente a España, permite, no caso dos convenios, que ou ben se condonan as débedas, se a comunidade se compromete a levar a gestión mediante un instrumento de gestión forestal, fácil de aceptar, ou se manteñen convenios, ou se lle deixa a iniciativa ás comunidades autónomas. Aquí eu estou pola terceira. E vou falar claro,
precisa 250.000 hectáreas de monte veciñal a má común para entregar as empresas para a produción de cultivos enerxéticos. Esa é a razón dos convenios, non hai outra. Os convenios podían seguir sendo gestionados paritariamente, pero non. Hai unha opción da industria extractiva, por non chamar de outra maneira, que precisa terra, e a terra está, por iso que obrigan a pagar as débidas. E ora, cando paga as débidas, e salta co convenio, co plan de acción. Hai unha, non sei se está aquí en Ourense, que aceptou pagar o convenio. E ora dicen, non che vale só con pagar a débeda, tens que facer un plan. Unha cousa que era obligación da administración facer un plan nos montes conveniados, non lle devolvo o monte, dicindo que ten que facer o plan a comunidade. A comunidade dice, xa fago, pero devolvo o monte. Eso sei que é prácticamente correcto. Hai moita terra necesaria para os cultivos enerxéticos. E esa razón de que os convenios, ou ben, os pagan as comunidades imposible, porque falamos de 700.000 euros, 800.000, e entón ten que entregar unha empresa. E a gestión da empresa é fácil para os cultivos enerxéticos. E quien non o quera ver, non o ve, pero iso é así. Bueno, máis palabras, me parece, non? Perdona, pero es que tengo que responder una cosilla. Sí, mira, primero, la administración no gestiona nada para cultivos energéticos. Segundo, a mí que me diga alguien cuáles son los cultivos energéticos que cultivamos, que no lo sé. ¿Cuáles son los cultivos energéticos que estamos entregando a no sé qué empresas? ¿Cuáles son? Vamos a deixar o tema e quedan dúas palabras e temos que deixalo porque se non nos quedamos aquí hasta a vivir xa directamente. Entón, bueno, como estamos na fase de propostas, é simplemente, bueno, primeiro, evidentemente, a nosa comunidade xa lo está intentando facer un plan de ordenación, como di a lei, multifuncional. O que pasa que, primeiro, o PDR recolle que teñen que salir as axudas para redactar os planes de ordenación e ata ahora siguen sin sair. O sea, que eso debería ser o primeiro do PDR, dar axudas para que as comunidades de montes fagan un plan de ordenación axeitado, contratado cos técnicos. Creo que en eso estamos de acordo, verdad? E que ese plan de ordenación sea multifuncional, non sea forestal. Porque se nosotros, como pasa en Coruña, ao lado de Coruña, queremos facer unha serie de actuacións que non son forestais, como é a recuperación do patrimonio arqueolóxico, como é o que falaba onte das infraestructuras verdes, o tema das avenidas, da calidad da auga, todo eso, non é decidir que se planta aquí ou que non se planta aquí. Vai máis alá do que di, pero que está recollido na lei e que está recollido por Europa, polos fondos europeos. E segundo, nosotros temos pedido as contas para poder ordenar un monte e saber se ese monte estaba ben ordenado co anterior plan de ordenación, que era do 2005, pedimos as contas por unidades de xestión para saber que unidades de xestión de terra dese monte eran rendibles ou non eran rendibles ou estaba de acordo co que no seu momento foi previsto nas ecuacións esas de previsión de sacas de madeira, de económicas e tal, pois queríamos saber o beneficio, o gasto ou a débeda que hai con respecto a eso. A administración, na parte conveniada, non ten esa información. Entón, como vamos a cumprir a lei? Como vamos a decidir en que sitios do monte é rentable ou non rentable investir? Por outro lado, para facer o plan de ordenación, nos gustaría saber as subvencións que vai aprobar a Xunta en estes últimos anos, que é o obxectivo para ter axudas para, por exemplo, para quitar esas débedas. O primeiro que teria que sacar a administración é un programa a longo prazo de axudas para facer frente a esas débedas. E se non xa por último, se a administración non ten as contas, se non deslinda, se non saca subvencións, o que non ten sentido é que os que estamos facendo unha labor social para toda a comunidade, como o caso que estamos falando, teñamos unha débeda cando en Galicia estamos emitindo cas centrales eléctricas de carbón, con Resol, con todo eso, unha cantidad de emisións de atmósfera de CO2 que se compensan, que se debía compensar con esos ingresos polo carbono. Que a administración debería, simplemente por esa labor social, esas débedas deberían desaparecer, porque
o que lle debe é a sociedade en conxunto aos montes. Non debemos nos a administración. Ben, mirade, son as 2:20. Había unha palabra máis, se podes comentalo agora e despois unha conclusión, vamos, telegráfica para os que queirades na mesa e o temos que deixar aí porque estamos completamente sobrepasados de tempo. Parabéns aos organizadores das jornadas. A pregunta sería para Montenoso, que parece parabéns tamén polo traballo. Falaches de que había carencias na cooperación entre comunidades de montes veciñas e incluso en xeral entre as comunidades de montes que tiñan problemas comuns e moitas veces non nos afrontaban de maneira conxunta, non compartían ben as posibles solucións. Entón, eu quería, ademais diso, quería preguntarte se, bueno, están as mancomunidades de comunidades de montes que tamén, que sí que tentan traballar un pouco nesa liña de cooperación, non? Pero realmente non son moitas. Entón, quería preguntarte se topachedes dende Montenoso, colaborando con Carballo, outras comunidades, se topachedes outras barreiras sociais ou presuizos que lastren a mellora da xestión de cara a compartir coñecemento entre comunidades. É dicir, por exemplo, os funcionarios, as xuntas rectoras das comunidades de montes, tamén os forestais, os colectivos ambientais, e con frecuencia, cando se escoita falar a eles, semella que eles non atenden ou que non falan coas outras partes. É dicir, como se estiveran cargados de presuizos, como se non houbera unha escoita activa e unha reflexión. Aí te refires a asociacións? Me refiro aos actores, en xeral, do sector. Vale, outros actores máis, sí. E logo tamén outra reflexión moi rápida, que recoñecendo que é moi duro estar vinculado aos montes veciñais, porque moitas veces é un traballo altruísta, penso que, bueno, non pensades, e isto va para toda a mesa, que decote hai demasiada carga emocional e que lastra, que impide un debate productivo. É dicir, por exemplo, eu levo 20 anos escoitando debates como este e vexo que nunca se fixo como nas ordellas de mariscadores, por exemplo, ou noutros eidos, non? Que, é dicir, hai xente formada en FP, na universidade, en desemprego ou traballando en cousas diferentes do que estudiaron, e parece que non hai posibilidade de facer programas de cooperación apoiados pola administración e por outros actores, non? Para que esa xente se empregue aí, non? É dicir, que, non sei, pois que topógrafos, historiadores, traballen nos límites para axudar aos deslindes, que forestais, agrícolas, pois traballen un pouco dándolle soporte, non? Para que as asembleas toman decisións máis informadas, non? E realmente que se fagan cousas de futuro, non? É dicir, e xa remato, por exemplo, o que dixo a xente de Salo, non? É dicir, iso ven a ser un pago por servizos ambientais ou unha compensación. É dicir, eles, case todos os montes, acumulan auga e afectan ao abastecemento da auga ás aldeas, ás parroquias e incluso ás vilas e ás cidades. E iso, que eu creo que é a primeira vez en Galicia que se fala con compensación directa a un monte veciñal. E iso é importantísimo. Eso non parece, xa está feito. Por que non se replica, non? Ben, pediríamos a todos os que quixerades sempre intervir, tanto por Vanessa, unha resposta, pero telegráfica, porque temos que proceder á apertura do curso. Sí, a primeira pregunta, porque logo se me frontal, a actitude cooperativa colaboradora, sí que nas comunidades coas que contactamos, coas que estivemos a camiñar no seu terreo, todo eso, sí que atopamos actividade, o sea, unha apertura a compartir os problemas con outras comunidades. E nos encontros que tivemos feito, como se dá o diálogo e a confianza, sí que cooperan unhas con outras. Mira, pois nos fixemos así con isto. E nós facemos como un pouco de mediadores de coñecéndoas a todas e sí que hai unha actitude sempre cooperativa e guai. O que sí que atopamos o problema máis dentro das propias comunidades, entre a propia comunidade. Sí que ás veces teñen problemas entre eles, que hai falta de implicación, que hai exigencias, que non hai relevo xeneracional, que os fillos somente din iso para os vellos, e van, sabes, que non hai implicación mesmo nas propias familias co monte. Eso atopamos en moitos outros campos tamén, no rural. Eu non sei se contestei máis ou menos breve.
Algún máis queredes añadir? Non pode ser máis. Bueno, pois, de verdade, agradecervos moito que estiveredes aquí e vamos a darle paso ao presidente do Consello e a Roberto, outro organizador, para procederse a concluir estas jornadas.